E seguimos con ascensos porque tamén onte ascendeu o Ourense. Os das Burgas volven a segunda división B pola porta grande despois de eliminar o Laudio na primeira eliminatoria. Os ourensanistas lograron derrotar os vascos por 1-0 malia xogar con 10. O estadio do Couto rexistrou unha entrada espectacular para vivir a volta do Ourense a segunda B. Sinxelamente perfecta. Así foi a eliminatoria de ascenso do Clube Deportivo Ourense. Daba igual xogar con 11 que con 10, porque o equipo de Luisito pasou por riba do Laudio como se fose unha apisonadora mesmo xogando en inferioridade numérica durante máis dunha hora. Non importa a expulsión de San Ginés, nin o feixe de ocasións desperdiciadas diante dun campeón vasco impotente contra unha máquina de facer fútbol. Só conta unha victoria épica, cun gol dun dianteiro nacido en Euskadi, Eder, e que decidiu esta eliminatoria cos seus 3 tantos. Creo que o equipo estuvo increíble porque con 10, 70 minutos facer o fútbol que fixemos non é nada doado ante un grandísimo rival. Non era momento de entrevistas. Só momento de emocións. Si por alguén me alegro por miña nai e por unha persona que morreu tamén fai pouco, aparte dos dous irmáns meus, por Baleato, que era moi amigo meu e deixou, non sei, unha persona que eu lle tiña moito cariño, debíalle moito, e a verdade é que fai pouco que nos deixou, e tamén vai para a familia dele. Venga, viste, hostia! 4 anos foron de máis en Ourense en segunda B. Noraboa. Bueno, pues